Os alumnos e alumnas de terceiro van a representar unha adaptación feita por eles da obra de teatro A foto de Navidad. Unha obra de José Manuel Ballesteros Pastor, editada por Editorial Everest. Tede a vosa disposición na biblioteca. Nesta foto de Nadal saen representados todos, desde o Neno Xesús ata o Gordo de Nadal. Pero son tantos que o fotógrafo terase que armar de paciencia para colocalos a todos. Poderá conseguilo? Xa que os mesmos actores e actrices van facer moito, pero que moito barullo sobre o escenario, pregámosvos que manteñades silencio para intentar seguir o fil da presentación. Esperemos que sexa do vosso agrado.
somos inocentes. Vale, pasen aí dentro e agarden un momento. Sinfos, chama os segundos, tienen anotado. Xa era hora. Ese lobo parecía unha gaiola de vinos. Tiña má cabeza tonta. Que entre, señor Xosé e familia. Vostedes aquí. Don César Augusto. No, César Augusto. Vostedes aquí. Señora Vaca, señor Bruno. Vostedes detrás de José María. Señores magos e Estrela. Por fin pararon. Agora que entra o pastor. Vostedes detrás da vaca do burro. Non sería mellor que me puxera aquí no centro? Non, aquí que manda son eu. Vaya, pois non sei por que non podo estar na primeira fila. Por favor, cálmense todos. Será só un momentiño. Non grifen, por favor, pídolle por favor, que o neno pase moi triste con tantos vellos. María ten razón. Será só un momento. Volvan todos ao seu sitio. Sinfo, rápido, vai buscar o anxo. Señor Anxo, será vostede tan amable? Alguén do ceo e paso, xámese boa vontade. Dite aquí un bo sitio reservado. Pero que ten que facer para estar diante? Por favor, outra vez discutir e falar non. María, que o neno volveu mexar. Nada, non me extraña nada con tanto barbordo. Ai, Pepe, nin cos coeiros super grandes, vaya mexadazo. Eso. Paz. Pero, que ben fala este Anxo? Vostede sitúese aquí, así. A ver, un pouco á dereita. No, mellor un pouquinho á esquerda. Mellor un pouquinho para diante. Non, tampouco un pouquinho para atrás. Antes un pouquinho. Póñense máis naturais. Volvan todos ao seu sitio. Atención. Un momento, antes temos que falar de cartos. Canto nos vai pagar? Iso. Paz aos homes de boa vontade. A ver. E aquí unha foto. Estás en 1935. Euros de bocadillos de churrito. Non se nota. Non son o gordo da lotería de Nadal. Estás en 1932. 1000 euros. Señor fotógrafo, cando nos fará foto? O neno quere mandar a todos os rincóns do mundo canto antes. É moi urxente. A ver. Enviemos este mensaje.